teño que dicir que a vivín, como todo o mundo, con unha sensación moi grande de extrañeza. Mais ao mesmo tempo, houbo nos momentos de reflexión tamén unha certa sensación de familiaridade. Que quero dicir con isto? Quero dicir que pertenzo a unha xeración política que comezou o seu compromiso co independentismo na segunda metade da década dos 90. E unha das ideas forza daquela xeración era que a sociedade que habitábamos, alén de ser unha sociedade injusta a todas luces, era unha sociedade en grave risco de colapsar, en grave risco de entrar no terreno de crises incontrolables. Claro, afirmar aquelo na segunda metade dos 90, na época do neoliberalismo en esplendor, na época da estabilidade institucional bipartidista, e en certa bonanza económica, con todas as aspas que queiramos engadir, resultaba considerado moi inoportuno, de mal agoiro e incluso impertinente. Mesmo en círculos politizados e concienciados, entendíase que cargábamos as tintas de maneira moi desafortunada. Pasaron os anos, transcurriron 2 décadas, e hoxe, se consultamos as voces máis autorizadas e máis independentes, mesmo nun plano internacional, que analizan o devir do capitalismo e das democracias liberais que o sosteñen, concordan de todos os puntos de vista que os riscos asociados a unha serie de factores económicos, ambientais, sanitarios e sociais estánse a multiplicar. Podemos entrar no debate colapso sí, colapso non, podemos polemizar sobre o alcance da inestabilidade que vamos a viver e que estamos a viver xa en Occidente, mas o que queda claro é que a sensación de estabilidade esmoreceu en todas as capas sociais e tamén nas clases dirixentes. A isto me refiro coa sensación de familiaridade, que naqueles momentos en que estábamos recluídos na casa, mirando pola xanela, vendo as rúas desertas ou patrulladas policialmente, e coa sensación de estarmos a vivir unha película, tamén recordábamos vellos pronósticos ou vellas análisis políticas que parecían descabelladas e resultaron non selo tanto. Agora estamos nesa fase no que imos dirimir se as saídas á inestabilidade poden ser emancipadoras ou poden ser regresivas e incluso arrepiantes. Cando falamos de perspectivas de futuro, adoitamos establecer un discurso dicotómico. Como acabo de concluir na resposta anterior, digo, veremos se abren horizontes de emancipación ou veremos se novas formas de control político moito máis autoritarias e máis violentas van gañar o seu espazo. E quizá a resposta que debamos dar a este dilema é dialéctica, é situármonos no seguinte escenario. Desde logo que en capas amplas da poboación vai prender unha consciencia crítica co modelo de sociedade, co modelo económico que estamos padecendo, mas tamén é certo que noutras capas da poboación, e sobre todo en sectores institucionais, militares e empresariais poderosos, vai apostarse por unha xestión autoritaria da crise no sentido de avanzar no recorte de dereitos, liberdades e conquistas que os movimentos populares gañaron nas últimas décadas. Entón, vai ser un escenario intermedio. Creo que a pregunta, como independentistas galegos que somos, temos que darlle unha dimensión territorial e nacional propia. Cales van ser as dinámicas que prevalezan na Galiza? E creo que hai 2 elementos que deberíamos poñer encima da mesa. O primeiro é o poder que nos dominou e que nos domina cunha grande continuidade histórica, aquí apostou por formas de sometimento e de dominio esencialmente pacíficas. Non baseou o seu dominio nunha violencia aberta, as contra os sectores que lle plantexaban cara de maneira frontal, valeuse das redes de favores, do discurso ambiguo da democracia e do regionalismo, de certo pragmatismo, e agora en Europa e en parte do mundo vemos como abrolla unha nova proposta autoritaria moito máis descarnada e moito máis disposta
a recorrer ao choque frontal. Quero dicir con isto que estamos nun momento no que se vai dirimir se as vellas élites galego-españolas continúan a súa xestión política baseada nun modelo que coñecemos sobradamente ou se van endurecerse e van apostar por borrar do espazo público calquera voz disidente por moderada que for. Iso é algo sobre o que temos que estar moi atentos porque tamén vai modular a resposta política de todos os sectores que estamos contra o statu quo. En segundo lugar, penso que no capítulo das respostas á crise, das respostas ao recorte de dereitos e no capítulo das respostas a un hipotético colapso de maior ou menor alcance, temos que ter en conta que partimos dun territorio e dunha tradición cultural ventaxoso. Digo territorio ventaxoso porque a Galiza, pola súa riqueza natural, por agora pode escaparse das consecuencias máis duras e máis agudas da mudanza climática e aínda permite deseñar un futuro dun modo ou outro ligado á terra. E no sentido das tradicións culturais, modernizámonos dun modo serodio e peculiar e iso permitiunos manter toda unha tradición de convivio, axuda mutua, comunitarismo, sentido de colectividade que desapareceu nos ensaios de neoliberalismo urbano máis avanzado. Esos son ferramentas que estaban aí latentes, que estiveron nos últimos lustros ou décadas, quizá sen que a esquerda maioritaria lles prestase demasiada atención, pero hoxe poden revelarse ferramentas moi frutíferas para os tempos que veñen. Penso que hai consenso en sinalar en que a saída desta crise, en termos económicos, vai ser deseñada en favor dos privilexiados. Penso que tamén hai consenso en apuntar que para que isto sexa posible, a democracia formal é un estorbo e as clases dominantes farán todo o posible por obstaculizar a libre expresión de voces disidentes. Por tanto, o que consideramos a reproducción social convencional, a forma na que a xente traballa, se expresa políticamente e vive, está a ser posta en causa. E cando a reproducción social se pon en causa, o conflito dunha magnitude ou outra está servido. Os sectores resistentes e o independentismo entre eles creo que teñen dous retos fundamentais enriba da mesa. O primeiro deles é materializar todo un malestar, non diría minoritario, importante cuantitativamente, máis difuso, que sobre todo se expresa no mundo virtual, materializalo en formas de autoorganización e empoderamento popular. O problema que se nos coloca enriba da mesa é que, despois de lustros ou case décadas de falta de adestramento, de perda de contacto da relación e do traballo militante clásico cara a cara, en asembleas, en comités, en direccións, en organismos, en favor de sucedáneos no espazo das redes sociais, levamos un terreno perdido moi importante. Digamos que o que era un complemento propagandístico do traballo político clásico virou erróneamente no centro. Mais o centro político é un centro baseado na existencia física dos seres humanos. A existencia física supón tempos lentos, procesos deliberativos, moito debate, comprensión, diálogo, tamén roces e choques, e a sociedade atómica do neoliberalismo privounos durante todo o que vai de século cada vez máis destas habilidades que son necesarias para a militancia clásica, como tamén nos privou dunha noción moi importante que é a noción de sacrificio ou compromiso. Todo o que é importante na vida realmente costa, realmente ten unha dose de penuria e detrás disto non hai ninguna visión martirolóxica, senón afirmación dos procesos sociais en toda a súa realidade e en toda a súa complexidade.
Se queremos dar batalla nos anos que veñen, debemos recuperar o espazo clásico da política militante e o mellor da súa tradición, situando o mundo virtual no lugar secundario que realmente lle corresponde. E por outra parte, se medísemos a porcentaxe de poboación que na Galiza de hoxe abraza teses soberanistas, independentistas e anticapitalistas, eu estou convencido de que as cifras non son tan minoritarias como nos puideran parecer. Sen embargo, son cifras que se moven e que flutúan arredor dos procesos de opinión na rede e dos procesos eleitorais. Non son cifras que aínda cristalizasen nun movimento popular amplo e con vontade de permanencia. Na rede acumulamos ideas contra este estado de cousas, na rede propoñemos alternativas, e neste sentido este espazo de debate que ofrecedes vai nesta boa dirección, pero é no espazo de organización e das estruturas estáveis onde os desafíos dos povos se colocaron sempre seriamente. É ese espazo o que debemos ocupar sen presas, pero sí con moita determinación e moita constancia. Ese creo que é o noso reto para hoxe.